Aínda que son varios os asuntos a tratar co conselleiro de Sanidade, Manuel Ruiz leva como prioridade a necesidade de cubrir as baixas do persoal facultativo tanto no Centro de Saúde de Ribeira como no de Palmeira. O rexedor solicita que as sustitucións se fagan de xeito regular e definitivo, non como atado agora con coberturas temporais que non garanten a continuidade na asistencia sanitaria. O que xa sei por outra parte que me van a confirmar que ese Centro de Saúde de Palmeira non se vai a pechar por ningunha circunstancia e que por outra parte pois que as sustitucións que esta semana pois prácticamente está cuberta, pois se podan facer xa dunha forma definitiva para non ter que andar con sustitucións día a día, no que prácticamente todas as semanas estamos en contacto, todas as semanas non, prácticamente todos os días, ca gerente de atención primaria, así como co director de atención primaria da zona, para ir solucionando día a día un problema que se fora xa poderse cubrir de forma máis amplia ou definitiva, pois iso é o que lle vou a transmitir, non? Que o fagan para intentar evitar esta interinidade, esta preocupación da xente basicamente de Palmeira e do Centro de Saúde de Ribeira. Ademais da situación en atención primaria, Manuel Ruiz interesarase tamén pola necesidade de incorporar persoal en determinados servizos do Hospital do Barbanza. O conselleiro xa falaba precisamente de que haberá unha solución en breve para o que é o tema dos internistas, non só de Barbanza, sino de toda a área sanitaria, pero basicamente este é un problema no que tamén levamos unha proposta a pleno, que é que, lóxicamente, se non hai número suficiente de profesionales, habrá que ampliar tanto plazas MIR como esa convocatoria extraordinaria de os 200 que non puderon ingresar, como o que é crear a modalidade de urxencias, porque moitos dos médicos precisamente que sacan medicina familiar acaban en urxencia, non? Incide ademais o alcalde en que non se trata dun problema exclusivo de Galicia, posto que outras comunidades están a sufrir tamén o déficit de especialistas, o que exixe artellar unha resposta común.